Que tal, señoras e señores? Outra semana máis das parroquias de Cañotas. Esta vez viñemos ao epicentro da polémica galega. Estamos nunha parroquia e concello de interior divididos por unha cuestión. Mina sí ou mina non. Viñemos á parroquia de Fontedía, concello de Touro. O tempo mantense estable en todas as zonas da comarca con nubes e claros e posibilidade de precipitacións. Pasadas as festas de San Breixo de Foxás, imos coas noticias. Sociedade Bárbara e Lis de Austria e Suiza son as únicas dúas estranxeiras censadas no concello de Touro. Levan aquí un ano, viven nunha yurta e están namoradas destas fermosas terras. Sí, es muy bonito, mucho de gusto. ¿Cuánto tiempo lleváis aquí? Aquí, un año. Después una casa en Orense y unos tiempos aquí, prepararlo per 2 años. So, entonces creo que 3 años, pero un año. Lembramos que o vindeiro venres 15 de outubro repítese aquí na Dona Dana o autocine coa proxección do Rei León. A última edición tivo que cancelarse por problemas técnicos co son. Antonio de Ribeira estivo esta semana rozando as cunetas da súa parroquia. Di que as estradas teñen que estar perfectamente limpas. Chegamos aquí, señalizamos a carretera e empezamos a traballar. Cortamos, limpiamos e recollemos e pouco máis. Agora xente che botamos. Se asentados xente che botamos dandelas. Economía. Daniel de Mourelos de Baixo ten unha granxa con 170 gansos. Trátase da única en todo o país. Asegura que os seus gansos son mellores desbrozadoras que as cabras e as ovellas. É unha desbrozadora ecológica, pero, bueno, estupenda. E, ademais, teñen moitas vantaxas, que non apelmazan o terreno, van abonando, acceden a todos os sitios, é dicir, isto é unha maravilla. Como desbrozadoras son estupendas. Son mellor que as estilo. Moito mellor, que va, non gastan gasolina. Fechamos este informativo parroquial mostrando moito respeto a unha vila que ten unha rúa dedicada a Pucho Boedo. Ademais, como di meu pai, dos sofás da Dona Dana saiu a metade da túa xeración e iso é algo que hai que ter moi en conta. Teñan boa semana.